O 18 de outubro é a data límite para que a gasolineira SBC cese a súa actividade. Así o establece a sentenza que o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia notificou ao Concello de Ribeira, declarando nula a licenza da instalación por estar construída en terreos afectados por un incendio forestal. Dende o actual goberno responsabilizan o anterior executivo desta situación por ter concedido non só unha, senón dúas licenzas que resultaron nulas. Que el único culpable aquí de esta situación es el anterior equipo de gobierno, pues ha concedido una licencia para esa gasolinera y no le ha llegado una licencia, sino que ha concedido una segunda licencia con las sucesivas anulaciones a posteriori. Y, dicho sea de paso, con los gastos judiciales que eso ha conllevado día tras día. Gastos judiciales que hemos pagado todas y todos los vecinos y vecinas de este ayuntamiento. A primeira licenza, outorgada en 2013, foi anulada en primeira instancia en 2017 polo contencioso administrativo. Daquela o Concello recorreu e volveu a outorgar licenza en 2021, tras a presentación dunha subsanación por parte da empresa. A gasolineira levouse a cabo nunha finca que estaba afectada por un incendio. Isto provoca que non se poda levar a cabo a actividade. Ben, tras isto, a gasolineira achega ao Concello un escrito no que se produce, para entendernos, un deslinde, unha subsanación de discrepancias sobre o catastro, no que o que antes era unha finca que estaba afectada, ahora son dúas e a segunda non estaría afectada. Ben, polo tanto, solicita unha nova licencia. Durante todo este tempo a instalación seguiu en funcionamento, se aproba unha nova licencia no ano 2021 que, de novo, se recurre no contencioso administrativo e se perde e se volve a apelar. Isto din a pesar da existencia de informes técnicos desfavorables. O goberno municipal outorgou unha licenza de maneira incorrecta, pero tamén obrou para intentar legalizar unha licenza que sabía que estaba mal. E dicimos isto porque hai un informe do servizo do xefe do servizo de Montes, onde dicía que a construción desa gasolineira era desfavorable. Un informe asinado o 18 de febreiro do ano 2020, onde recoñece que non se podía realizar esa instalación nese terreo por sufrir un incendio e que, por tanto, a parcelación catastral que se facía non se axustaba a dereito. Lonxe de seguir a recorrer no que cualifican como unha fuxida cara adiante, o Goberno non recorrerá a sentenza e cumprirá co mandato xudicial para evitar investir máis recursos públicos nun procedemento sen máis percorrido xurídico. A sentenza establece un prazo de 10 días hábiles para clausurar a instalación e cesar a actividade, pero non se refire á necesidade de demolición para restituir a parcela ao seu estado inicial. Cuestión esta que haberá que dirimir nun futuro e cuxo custo recaerá tamén sobre as arcas municipais.